e son xornalista especializada no ciclo menstrual. Onte presentei este proxecto de divulgación en Instagram e hoxe quería facelo aquí en YouTube. O obxectivo de todo isto é crear un espazo que desmitifique o ciclo menstrual a través da evidencia científica, tanto para ben como para mal, porque nin é algo que demostre a inferioridade das persoas que menstruamos, nin é algo que nos sacralice. Mentres que en Instagram centrareime un pouco máis en desmontar mitos e ir incluindo recomendacións, curiosidades e cousas así polo estilo, aquí quería facer un espazo máis reivindicativo. Aínda que ambas cousas van unidas e sería imposible facer unha separación total, prefiro facelo deste xeito. Todo vai estar baseado na evidencia científica, iso sí. Agora, como non me gustan nada os vídeos de presentación de canles que só fan iso, presentar a canle, quería analizar varias definicións de menstruación e ciclo menstrual para ir entrando un pouquiño en materia. Vou estar utilizando as definicións da Real Academia Galega, do Dicionario Stravit e da Galipedia. A primeira definición de menstruación está sacada da Real Academia Galega e di o seguinte: función orgánica da muller pola que cada mes expulsa unha pequena cantidade de sangue pola vaxina, procedente do útero. Son consciente de que nas definicións do dicionario non se pode poñer todo o que unha quere, pero creo que se podería explicar algo máis e sustituir algunhas palabras. Por exemplo, sobre o de que se expulsa sangue cada mes. Penso que sería máis acertado dicir periódicamente, porque incluso os rangos que establece a comunidade científica e médica son ciclos de 24 a 38 días. Entón, non estaríamos falando exactamente dun mes. Sobre o tema de pequena cantidade, que quere dicir pequena? Todas as persoas consideran pequena a mesma cantidade ou é unha medida subxectiva? O último que non me gusta desta definición é o tema de función orgánica da muller. Teño pensado facer varias publicacións sobre este tema, así que non vou entrar moito en materia. Pero sí que vou dicir que cando asociamos a menstruación única e exclusivamente ás mulleres, estamos excluindo da categoría muller as mulleres que non menstrúan polo motivo que sexa e a persoas intersexuais ou persoas trans que sí que o fan. Tamén creo que a esta definición poderíaselle engadir algo sobre a visión cultural que se ten da menstruación, incluídos os mitos e os tabúes. A seguinte definición de menstruación está sacada do Dicionario Stravit e ten tres acepcións. A primeira, acto ou efecto de menstruar. A segunda, duración da menorrea. E a terceira, menstruo. Moi esclarecedor todo. De feito, se buscamos regra no mesmo dicionario, a definición di o seguinte: período crítico da muller. E, se buscamos crítico, as acepcións para esta palabra son as seguintes. Relativo a crítica, por exemplo, unha crítica literaria. Propenso a crítica, por exemplo, cando alguén ten espírito crítico. E a última é relativo a crise. E o exemplo que poñen é o de pasar por momentos críticos. Seguinte definición, desta vez sacada da Galipedia. A menstruación é o fenómeno fisiolóxico que se presenta nas mulleres sás desde a puberdade ata a menopausa. Consiste na expulsión dos óvulos non fertilizados en forma de fluxo hemático similar a perdas de sangue ao final de cada ciclo menstrual. O óvulo procede da cavidade uterina ou útero e sae pola vaxina. As perdas de sangue son de pequena cantidade, pero continuas durante os días que dura a menstruación, de 3 a 5 días, aínda que se considera normal un período comprendido entre 2 días ata un de 7. Habitualmente, os primeiros días o fluxo é máis abundante, mentres que os últimos días é moito menor. A cantidade total de sangue perdida no ciclo menstrual varía en función da persoa, pero a media é duns 80 ml, aproximadamente medio vasiño de viño. A menstruación está regulada polas hormonas femininas. A menstruación segue un ciclo regular. Normalmente, o ciclo da menstruación dura aproximadamente 28 días, aínda que depende de cada muller. O período que se considera normal vai de 21 a 45 días. O ciclo menstrual dunha muller pode ser regular ou non. Regular significa que todos os ciclos constan do mesmo número de días. Coa idade, os ciclos menstruais vanse volvendo máis regulares. Normalmente, as mulleres deixan de menstruar
se conciben ou se están aleitando. Nesta definición explícanse moitos detalles que nosoutras faltaban. Por exemplo, o que se considera un período normal en canto a perdas de sangue, a duración do sangrado e a duración do ciclo. Non obstante, hai varias incorreccións. A menstruación non é a expulsión dos óvulos non fertilizados, senón a expulsión do endometrio que se foi descamando. Por iso se produce a hemorraxia. Por outra banda, que unha persoa sexa regular non é porque todos os seus ciclos duren o mesmo número de días. Hai moito máis que debe analizarse. Sobre isto, subirei unha publicación a Instagram o luns, así que podedes estar atentas para entendelo mellor. E volvemos ao mesmo tema sobre as mulleres e as hormonas femininas. Tamén teño pendente un vídeo sobre as hormonas femininas e masculinas. Pero, de verdade, creo que é algo que deberíamos pensarnos. Ao buscar a palabra ciclo en todos os dicionarios, ninguna das acepcións fai referencia ao ciclo menstrual. No caso da Real Academia Galega, só entende por ciclo unha serie de fenómenos que se repiten na mesma orde, por exemplo, as estacións, un período de tempo considerado completo e homoxéneo, por exemplo, a Revolución Francesa, ou un conxunto de obras literarias que teñen un tema ou unha personaxe en común, por exemplo, o ciclo de novelas sobre o rei Artur. En canto ao Strabit, a maior parte das definicións son máis ou menos iguais a estas, pero engaden un apéndice sobre a bioloxía. Neste apartado falan do ciclo evolutivo referido á infancia e á puberdade, dos ciclos físicos referidos a sistemas materiais, ciclos por segundo, que son cousas de electricidade que non entendo moi ben, ciclos decenovenarios lunares, ciclos de Pascua, a festa religiosa, e ciclos solares. Na Galipedia, ao buscar ciclos hai máis de 500 acepcións e, lóxicamente, non as mirei todas, pero ordenalas por relevancia, o ciclo menstrual aparece no número 23. É dicir, hai que pasar á segunda páxina para vela. E así como curiosidade, mentres buscaba, reparei en que a entrada na Galipedia foi engadida ou modificada o día do meu aniversario. Ata aquí o vídeo de hoxe. Deixo vos toda a información na caixiña da descripción. Moitas grazas por chegar até aquí e agardo que vos gustara. Mándovos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.